Señores jueces, autoridades políticas y religiosas, pienso que vivir es un derecho, no una obligación. Entonces eu penso que cerro os ollos e que se acaba de respirar e vamos a ver que empeza aí unha serie de convulsións que a min me fan sentir un pouco mal. Ramón, cada vez que te acercabas a él, o primeiro que che dicía era ti me axudarás a morrer. Solo encontrou a ser así. ¿Qué prueba mayor hay de amor que el hecho de que alguien te pida morir y que tú le ayudes a morir y te desprendas de la persona a la que más quieres? Para mí unha persona que axuda a outra a morrer é un homicida. Pero sufrió unha morte indigna sencillamente porque tuvo que morrer as agachadiñas. Non quero ser esta deformidade, non quero sufrir isto, portanto, que sentido ten para min sufrir esta incapacidade? Ningún. El marchou obligado e empujado pola súa xente. A partir dese día da visita de seu irmán foi o que propiciou que todo se acelerara tanto. Pergeñó toda una maniobra para que estuviese preparado todos los instrumentos para la muerte y no pudiera imputarse de la muerte a nadie. Habrá unha forma de eutanasia, como sea, ¿no? Digamos que sería secreto de sumario, ¿no? O decirche como vai a ser, claro. Este é o acantilado da Praia das Furnas, no concello de Porto do Son. É o lugar no que Ramón Sampedro, daquela un mariñeiro mercante de 25 anos, sufría o accidente que o deixaría tetrapléxico de por vida. Ao botarse de cabeza ao mar, dende aquí, dende estas rochas, partiu a espiña dorsal á altura da sétima vértebra. Comezaba así unha longa loita a prol do dereito de poder dispor da súa morte como parte da vida. Benvidos á Caixa Negra. Cuando quise darme cuenta, estaba en el aire, saltando sobre una poza casi vacía. Ao tirarme partí un cuello, non sei o que me pasou, claro. Eu sei que me quedei sin sentir o corpo, absolutamente nada. Entón quedei flotando arriba da agua. E, bueno, empecé a aguantar a respiración un minuto, ou levaría 1 minuto e medio ou 2 minutos. Estaba a punto de tragar agua. Entón, claro, os que estaban ali, había máis xente comigo, e, bueno, viron que pasaba algo raro, ¿no? Entón, foron a meterse na agua, levantou a cabeza, entón, dixo, sácame de aquí porque aquí pasa algo raro. Bueno, quitaronme de aí, entras nun mundo de pesadilla donde automáticamente, non de ser un ser humano normal e corrente, donde siente la vida como todo o mundo, bueno, de repente sientes que non tes un corpo, ¿no? Imagínate, de repente sentir que non tes un corpo, que se desapareceu, como por arte de magia, ¿no? Cando eu caia, como froito maduro da árbore da vida, deixádeme ali mesmo onde eu caia, para que me abrace o sol e o vento e a lúa. Conocín a Ramón a través de Televisión Española, vino a primeira vez en Televisión Española, en Línea 900. E sorprendeume que unha persona de cerca de nós, de Xuño, pois tuvera ganas de morrer. Entonces, pois interesábame o tema en sí, o tema da eutanasia, de querer morrer e todo isto. Si hago esta imagen, ¿no? Es porque tal vez los jueces o los juristas o los políticos que tienen que decidir, ¿no? Puedan entender un poco, porque como no pueden entrar, parece que no pueden entrar en el dolor psicológico de la persona, ¿no? La persona que te ve así, bueno, si el jurista o el juez, si se ven en esta situación, toda una vida así, bueno, tal vez pueden entender, ¿no?, los motivos de un ser humano para decidir que la vida no es esto, ¿no?
que la vida es otra cosa. Fue verlo en televisión y llamarme la atención cómo se expresaba, cómo hablaba, la tranquilidad con la que pedía algo que nos puede parecer tan chocante como es morir. Ao pasar anos a ver que ele non collía máis movimento ningún, pois foi cando se meteu aí con MD, e xa empezou a traballar así cos DMD, pero os DMD tamén non querían coller as mans tampouco. Bueno, enterome da situación de Ramón San Pedro a comezos dos anos 90, sobre todo a través dunha carta personal que él nos mandou, donde nos pedía colaboración e axuda activa ao suicidio. Pues me enteré porque Ramón San Pedro fue residente en el centro donde estoy. Él ya había sido residente, ya había manifestado a los trabajadores y allí su intención de quitarse la vida y de pedir la eutanasia. Bueno, ao cabo de 3 meses que me dixeron, bueno, non podemos facer máis por usted, váyase para casa, e bueno, ese é o que ten para o resto da súa vida. Bueno, o primeiro que pensei cando salindo ali, non quero isto, non quero ser unha cabeza simplemente, unha cabeza viva e un corpo atrofiado e morto, non quero ser esta deformidade, non quero sufrir isto, por tanto, que sentido ten para min sufrir esta incapacidade? Ningún. Bueno, pois entonces empezas a recibir a morte simplemente, non? Entonces, o primeiro que che di é si lle axudarías a morrer. Eu realmente a mí sorprendíame porque eu iba con outra idea, iba a saber da actitud destas persoas, máis da tema eutanasia. Ramona chegou a Ramón movida pola curiosidade, pero que motivacións ou sentimentos fixeron que quedase con el ata o derradeiro instante da súa vida? Eso son cousas que solo podería contestar ela. Desde o meu punto de vista, eu creo realmente que foron motivos afectivos. Yo siempre he tenido la sensación de que estaban enamorados. Eu describiría a evolución de Ramón e Masmiña da nosa relación. Foi moi rápida, foi intensa pero moi bonita. En pouco tempo eu aprendín moito con el. Empezamos pois en un par de semanas sendo conocidos amigos, intentando pois conocernos, e de repente pois eso cambia o chip, outros sentimentos distintos totalmente. Bueno, xa os sentimentos xa cambian a home-muller. Era unha relación fermosísima, era dúas persoas que se querían querer. Eso é algo increíble, non? É dicir, Ramón encontrou por primeira vez alguén que a quería. Pero era moi espiritual, era unha persona que estaba tetrapléjica, é dicir, tiña o corpo todo, non lle valía para nada, realmente. Pero non fai falta que teña corpo para unha persona quererlle, ou el a min ou eu a el, é dicir que eso non nos facía falta. Era un hedonista. Na mellor das expresións, por un lado, no sentido clásico, do hedonismo, e despois tamén no sentido máis material. Gustaballe o bon coñac, gustaballe os bons puros e gustaballe as boas comidas. E despois que as mulleres son un auténtico seductor. Non había un home que sin moverse da cama ligara tanto. Isto non o podo dicir diante dunha cámara, non? Me sorprendió mucho de él cuando me contaron que no es que hubiera una historia de amor, que es que había muchas historias de amor y muchas mujeres que se habían enamorado de Ramón. A última muller na vida de Ramón San Pedro, antes de coñecer a Ramona Maneiro, era Laura Palmés, a xornalista catalana que dera a coñecer a historia de Ramón a través dunha reportaxe en televisión española. E Ramón tiñase que estar pellizcando, non? É dicir, tanto Laura Palmés como ela se disputaban a unha cabeza, nada máis, non? Era como estar enamorado dunha radio, de alguén que fala ben. Eu creo que Laura quedou enamorada de Ramón desde o día que ven acá. Sí. Por eso despois non podía ver a outra. Cando viña a outra, xa dicía: Manuela, cando ha de venir la puta? Manuela, cando ha de venir la puta? El prometille cousas de intereses que sacara por televisión, que iban a ser para ela, esas cousas, entonces ela ilusionouse con eso. Ramona viña por cartos. A outra non viña por cartos. A outra non viña, o sea, Laura non viña por cartos. Ramona si, esa viña por cartos. Houve un pequeno problema cando realmente cambiou
a nosa situación sentimental, podese decir, porque había outra muller de por medio. Celábase moito, cando estaba ali Lauriña, onde a Ramón, chegaba ele, e xa se celaba moito. Eu chegaba ali para cambiar a Ramón, e botaba a ela fora. Pero a Lauriña non a botaba, para virar a Ramón, para cambiarlo, ou para cambiar a sonda. Aí ela botaba fora, que eu con aquela muller non tiña nada. E a Lauriña non a botaba, entón celábase unha da outra. E dicía ela por que non botas a esa tamén? Se esa está ben sentada aí onde está. Pero bueno, non foi a maiores. Non foi a máis con Ramón, pero sí coa súa familia. A disputa sentimental das dúas mulleres por Ramón puido ser o principio do enfriamento da relación da familia de Ramón con Ramona. Home, pois mira, se empeza a deteriorar porque hai dúas mulleres enamoradas de Ramón. Unha é periodista e catalana, e tiene dinero e pode ayudar a la familia. E outra é unha pobriña veciña dali do lado, e non ten cartos. Ramón preferiu a Ramona porque era unha política contraria. A política de Laura era unha política de vivir, de defender a vida. E a outra, Ramona, era unha política de acabar ca vida. Ramón prefería a Laura. É que Laura non lle podía dar os movimentos de Ramona. Non lle podía... Bueno, caricias, sí, que caricias a Laura tamén já estaba, caricias a Ramón. Pero claro, ao mellor dicía, vai buscar ali un café. E entón a Lauriña non ia buscar o café. Ou dame dai un petillo. Ao mellor a Lauriña non lle podía dar o petillo, porque andaba nunha silla de rodas, ou podía dar ou non. Eu cando fun a conocer a Ramón, a min tratóuseme genial. Houve unha época que eu si teño que falar ben da familia de Ramón, falo moi ben da familia de Ramón, porque a min tratóuseme genial. É dicir, de inclusive invitarme pois a cenar ali, a comer os domingos, que nunca o fixen, pero bueno, cada vez enredaba un pouquiño máis, e antes estaba hasta as 9 da noite e despois quedei hasta as 10, hasta que non sei que sucedeu un día, pois baixo por as escaleiras, como todas as noites digo, e esta mañán a xente, ali non había nadie, e, bueno, que non me saleu unha machada por un currucho porque non lle cadrou. E un día así falando, dixo-me que esta que vai ser a persona que vai ser a persona que vai axudar. E entón dice aquela, parece que lle collemos un odio, parece que lle collemos aquilo, digo, esta muller, ela será unha asesina logo, que parece que lle collemos aquilo, e despois, claro, despois o pai de Ramón xa non quería para nada, Manuela, esta muller corría da casa, se eu vou a casa, corría a ti, que é o pai do fillo. Un día o pai puxe na porta, ela pegoulle ca porta aquela, el caeu, e desde aquel día xa se acabou. Dixenllo a Ramón e díxome ele, bueno, se a botas fora eu voume con ela. Entonces, por eso tuvemos que aguantar. No quinto andar deste edificio de Boiro é onde Ramón Sampedro pasou os derradeiros días da súa vida. As razóns para o cambio de residencia que deu aos seus achegados agochaban motivos de maior peso, como dispor de máis intimidade con Ramona ou de maior autonomía para diseñar o plan da súa morte. Cando se marchou para Boiro, que foron 15 días antes, ou 15 días que por moito ela que estou mentindo que viveu con Ramón, ela con Ramón non viveu nada. Ela con Ramón viveu, xa che digo, non sei se foron 15 días, se foi un mes, máis non foi. Viveu en Boiro. Miña irmán comentoume que Ramón se iba a ir a vivir a Boiro e que necesitaba unha persona que o coidara, non sabes, estar con ela a casa, o seu aseo personal, e díxome se me interesaba. Lupe, a irmá de Ramón Maneiro, é a persoa que coidou a Ramón Sampedro nos seus últimos días de vida, logo de trasladarse da súa casa en Xuño a Boiro, vila na que tamén residía Ramona. Coidar a Ramón era sencillo porque el facía o fácil, sabes? Non era unha persona que se estuvera queixando, e aparte as instruccións que che daba eran moi fáciles, sabes? Decíache desde como lle tiñas que colocar o brazo a como lle tiñas que poñer a perna, todo. Ela foi a que se iba a encargar de coidalo. E claro, a Lupe pois sei que estaba sin traballo, e que entonces ela tiña máis traballos, eu non sei. Entonces doullo Lupe era a que luchaba con ela, Lupe. Ele iba para o que iba, seguro.
Ele iba para o que iba para isso xa. Realmente ele nunca me dixo directamente vin para Boiro para isto. Eu enterime de casualidade. Entonces, el un día nos papeles que tiña, díxome que yo escollera. Díxome, mira, colles aí tal, e o segundo folio leesmo tal. Equivocouse. Non era o folio que ele quería que eu lera. Era a carta de despedida a seu sobrinho, Luís. Entón, dixenlle, isto que é? E tal. Entón, acordame que me dixo, Lupe, canto menos sepas, mellor para ti. Entón, eu xa non preguntei máis. Na casa familiar de Ramón Sampedro, en xuño, non viron con moi bons ollos o seu traslado a Boiro. Xa de aquela, a relación con Ramón Amaneiro e a familia era insostible. O que os enfrontaba, a parte das disputas personais, era o xeito de responder á demanda de Ramón sobre a súa morte. Para min, se me pasara, pediría como fixo ele. Se lle pasa a min, se lle pasa a un familiar, fillos, ou muller, ou pais, porque non os teño, pero bueno, só estuve. Se lle pasa a un familiar querido da casa, diría que non. Por suposto que entendo a posición da familia de Ramón frente a súa demanda. Obviamente, se ti queres a unha persona, non queres que morra. Si esa persona ten, digamos, unha enfermedade que vai a conducir necesariamente á morte, pois podes esperar máis ou menos que eso ocurra antes ou despois. Pero unha persona que a enfermedade ou a situación que ten non o leva necesariamente á morte, é moi difícil entender que diga eu quero morrer, eu quero morrer, eu quero morrer. La familia piensa lo que piensa la mayoría de la gente, ¿no? No nos enseñan a aceptar la muerte como un hecho natural. Bueno, la familia le planteas el tema de dejar la vida voluntariamente, y bueno, se inquietan y no lo entienden porque culturalmente no están educados para ello, ¿no? Mira, eu levantei moitos cadáveres de suicidios, pero moitos. De xente que deixa notas onde explica a súa decisión voluntaria, libremente tomada, tal. E nunca encontrei que a familia admitira ese feito. Cando se perde alguén que se quere, pois é algo moi doloroso e non se admite de ningún modo. Se estou no sitio de Ramón e teño xente que me coidase como nós coidamos a Ramón, a morte... Macho, eu, mentres que vivía, eu non quería eso de Ramón. Las críticas las entiendo desde el dolor, pero si haces un ejercicio de reflexión podrás estar a favor o en contra de la eutanasia. Pero yo seré la última persona en criticar a Ramona. Para mí unha persona que axuda a outra a morrer é un homicida. ¿Qué prueba mayor hay de amor que el hecho de que alguien te pida morir y que tú le ayudes a morir y te desprendas de la persona a la que más quieres? Ramón Sampedro pide como individuo que se considera libre, responsable de sí mismo, da súa vida, pide que a persoa, se ele pide unha axuda para morrer, que esa persoa non sea castigada pola lei. Morrer é un acto humano de liberdade suprema e poder gañarlle a Deus a última partida. Un corte de mangas que democráticamente lle facemos á dor por amor á vida. A raíz dunha visita do irmán de Ramón á casa, eu estaba ali, eu sabía que iba a vir, estaba vigilando pola ventana e cando el chegou eu fume esconder a unha habitación. Cando ele entrou, eu salín pola porta e marcheime. A partir dese día, da visita de seu irmán, sabes, como que insistíndome máis, Lupe, tens que buscar un sitio. Eu dicía, Ramón, pero non é tan fácil. Nas fechas que estamos non é tan sencillo encontrar piso. O sea, a noite que ele morreu, pois eu me parece que era a segunda noite que non dormía ali. E máis, non me dou tempo a sacar as miñas cousas. Eu as cousas tiña prácticamente todo ali, no piso del. Todos coinciden. Esa visita, a do seu irmán, foi para Ramón o comenzo da conta atrás para o día da súa marcha. Que se dixeron? Como mediou entre Ramona e a súa familia? Como tratou de recuperar o apoio do seu sen renunciar a Ramona? Conversas tuve moitas, pero discusión nunca jamás. Jamás desde que levou golpe antes, xa non, jamás tuvemos unha discusión. El pedírame se lle daba a palabra de non denunciar a Ramona. Non hai problema. Se tuvera namorado dele, creo eu que non a mataría tanto contazo. Esperaría ainda un pouco.
O que o Ramón dáballe moito traballo. El marchou obligado e empujado pola súa xente, porque senón el seguiría peleando, porque ele ainda se encontraba fuerte para pelear e todo o mundo, os amigos que o conocían, a xente que o conocía o vía, ele ainda podía luchar un tempo. El non tiña ganas de vivir así, de estar así, pero bueno, el seguiría luchando para, si lle legalizaban a eutanasia, cando el vira que xa non podía pelear máis, pues, utilizaría a lei que estaría aí. Bueno, que de dúas salidas, ou encontras unha persona que se comprometa a cargar ca responsabilidade dun suicio, ou, bueno, habrá unha forma de eutanasia, como sea, non? Digamos que sería secreto de sumario, non? O de Sinche, como vai a ser, claro. O plan, claro, el tiña as súas cousas organizadas á súa maneira e xa estaba todo preparado. Previamente, quen sabe con cantos días de antelación, ata o detalle máis aparentemente trivial. Por exemplo, o vestiario de Ramona para aquela noite estaba escollido por Ramón. A ver, eu habíalle contado a Ramón a historia da miña vida, entonces eu tiña un vestido que fixera nunhas navidades, un vestido de terciopelo granate moi bonito que eu tiñalle moitas ganas, corto, entalladito, porque eu estaba delgadiña daquela, e iba a estrenar pois co pai do meu fillo. O pai do meu fillo deixoume. Cando eu conocín a Ramón, habíalle contado a película, entonces, como el se marchaba esas outras navidades, pois agarrou e díxome, el, por que non estrenas o vestido cando eu me marche? Dixo eu, vale. Outro dos detalles que amosa a natureza naif pero eficaz do plan de Ramón é o xeito en que Ramona debía preparar a dose do veleno elixido para o suicidio. Para iso, valeuse dunha báscula feita con envases de yogures. Bueno, eu dos yogures, eu cando me di colla ali no queixón, os yogures, claro, os yogures que estaban preparados, que todo eso debeu de preparar con outra xente. É dicir, eu non sabía, eu habíalle lavado os yogures, darllos aos rapaces e dispós aos cacharros, pero xa todo preparadito, increíble. Unha báscula, machaco unha aspirina e peso un pouquiño de cianuro, un pouquiño, unha aspirina, eso era a medida. E, bueno, no vaso de agua díxome que botara unha cantidad, vale? E botolle todo dentro, reméxese. Unha vez tiña o veleno ao seu alcance, tan só quedaba despedirse. É este, quizáis, o punto máis improvisado do plan. Realmente eu vielle presa a el, presa por min e máis por el, por acabar rápido. E a despedida, pois eso, que se fora hoxe, pois sería moito máis gratificante, seguro. Foi que bueno, que non me viran, que estuvera detrás da cámara todo o rato, que pasara o que pasara, que eu non me movera. E, bueno, a despedida, que tampouco non lle dera un bico nos labios, porque, polo que fora. E dixen, bueno, Romeo e Julieta aquí. Doulle o play para que grabe. La intención fue mía, por tanto, mío es el acto y la intención de los hechos. Quede claro, señores jueces, que no es la persona que me ha ayudado la que me ha suministrado el cianuro de potasio, sino que éste ha llegado a mi poder a través de una pluralidad de contactos solidarios. Cando me contou a noite que decide sudar a morrer, chorou bastante, Ramón. A verdade é que si me impactou, non? Sobre todo o que máis me impactou foi cando ela conta como se vai agochada año e ali escoita que está a acontecer na habitación do lado e tapas os oídos e di, ahora non, por favor, non, por favor, e toda arrepentida, toda fastidiada, porque non lle dixeran que iba a ser así. O sea, Ramón non lle dixera que iba a ser así. Entonces eu penso que cerro os ollos e que se acaba de respirar e vamos a ver que empeza aí unha serie de convulsións que a min me fan sentir un pouco mal. Entonces eu agáchome e de rodillas me salo ao cuarto de baño. E no cuarto de baño eu trataba de non escoitar
porque eu ainda escoitei, non sei o tempo que foi, pero escoitei así un pouquiño de tempo. Eu non quería escoitar, porque dicía, eu faláballe, no cuarto de baño eu faláballe, dicíalle, Ramón, se me escoitas, para, dicíalle eu, para, non sigas, tal. Non era así, non sei, realmente eu estaba, non me gustou. E, bueno, despois escoitalo ainda me doeu máis, non? Este, o da agonía, é un dos aspectos máis polémicos da morte de Ramón Sampedro. Nin Ramona, nin posiblemente o propio Ramón, agardaban que a morte con cianuro fose tan longa e aparentemente dolorosa. Tras a morte de Ramón, apuntouse que alguén da asociación Derecho a Morir Dignamente asesorase a Ramón na elección do cianuro como veleno para o suicidio. Dende a asociación, negan esa posibilidade. Entendo que ninguna persoa mínimamente cabal pode asesorar a Ramón Sampedro dicíndolle o máis convinte, no teu caso, é morrer inxerindo cianuro potásico. Entendo que hai outro tipo de recursos moito máis indoloros que ese, non? E moito máis eficientes. O veneno, se é o cianuro o que el tomou, que, bueno, o que produce unha asfixia, entonces probablemente o que tuvo foi unha sensación de afogo, que finalmente lle provocaría un paro cardíaco e nese momento deixaría de sentir. Probablemente tuvera náuseas, probablemente tuvera vómitos, hasta pode que tuvera diarrea, que é, digamos, a maneira que ten o organismo de defenderse dun tóxico. Bueno, é moito máis difícil saber as sensacións, digamos, que el tuvo, non? Eu podo decir que Ramón Sampedro viviu, dende o meu punto de vista, unha vida dignísima e sufriu unha morte indigna. Pero sufriu unha morte indigna sencillamente porque tuvo que morrer as agachadiñas, non? Ocultándose, utilizando un recurso absolutamente indigno como pode ser o cianuro potásico, que é prácticamente un matarratas. Da semente ao froito fun empuxado polo amor. Cando volva a orixe, derrubado ou caído, amigo ou inimigo, que non che cause espanto, aínda que che pareza que xa non teño vida, non é que estea morto, estoume regalando. Eu cheguei sobre as, non sei, entre as 7 e as 7:15 da mañán. E ca luz que entraba, o primeiro que me chamou a atención foi ver que ele non estaba da postura que eu había deixado. E desto que sabes, xa desto que che sona a alarmita, aquí algo pasa, foi encender a luz, así como, foi, non sei, non me esperaba para nada. Paseino mal, a verdade que nese momento paseino moi mal. Vino, non sei, apaguei a luz, marchei correndo, non sabía se respirar, non sabía. Despois de minutos de desconcerto, Lupe chama ao médico de Ramón, quen certifica a súa morte. A continuación, avisan a Garda Civil que fai o primeiro rexistro da vivenda. Encontró el vaso con una dosis de veneno de cianuro mortal. Encontró la pajita con una dosis bastante menor de cianuro y de ahí dedujo la policía que alguien le proporcionó agua después y muy probablemente para evitar los dolores que la ingesta del cianuro le proporcionaba. Y alguien le proporcionó agua abundante que bebió con esa misma pajita, porque el concentrado en el vaso y el concentrado en la pajita es distinto. Previamente á chegada da Garda Civil e da Suíza, Lupe encontrará dúas cartas de Ramón dirixidas a ela. Na primeira, advertía de que non tocase nada e chamase a policía. Tamén lle comunicaba que lle deixaba 170.000 pesetas para pagar o seu soldo e os gastos do piso. Deixoume outra que poñía este solo para ti, non? Entonces poñía que se me sobraban cartos, que lle comprara un regalo a miña irmán e máis a meus sobrinhos. E, bueno, que esperaba que todo me fora ben e tal, non? Entonces eu esa carta, esa que me puxo solo para ti, dábame tanto medo a que a viran a familia,
non nadie máis, sabes, por non botarlle máis leña ao lume. Non sabía que facer con ela. Mira ti que tontería, que reacción tan tonta, porque agora poñome a pensalo, foi unha tontería grandísima. Queimeina no vertedeiro, e o cacho que me quedou, tirei á basura, que ao final encontrárona, pero que, a ver, non poñía nada, era simplemente, sabes, porque como eu sabía que lle tiñan tanta rabia, digo, igual ven a carta e pensan que, eu que sei, o testamento, ou a saber ti que, en canto vexen o nombre dela, sabes, vanse a poñer peor. Entonces eu, era para evitar algo que foi inevitable, claro. O plan deseñado por Ramón Sampedro pasaba porque as cintas coa grabación da súa morte chegasen aos medios de comunicación. Esas cintas estaban en poder de Ramón Amaneiro, pero non podía ser ela quen llas entregase aos medios. Este cruceiro de Moldes, na Pobra do Caramiñal, era o punto designado para a recollida. Con máis retraso do previsto, Ramona deixou as cintas detrás do cruceiro e, finalmente, o plan seguiu o seu curso. Eu o día seguinte tiña que levar a Moldes eso para que esa persona o recollera. E, bueno, eu tiña que ir igual a traballar, presentarme ao traballo. Eu tiña os periodistas todos na porta da casa. Había varias personas que conocían que se estaba grabando la muerte y cualquiera de esas personas tenía posibilidad de proporcionar el vídeo al juzgado, ¿no? Que se le proporciona un poco para negar la existencia de homicidio y asesinato, para confirmar que Ramón Sampedro voluntariamente y confirmando todas sus manifestaciones de voluntad durante los últimos años, se ingería la propia sustancia venenosa a través de con sus propios medios y con un acto de voluntad propio, ¿no? Quen foi a persoa que recolleu as cintas para facerllas chegar aos medios de comunicación e ao xulgado? Quen foi a persoa que lle proporcionara o cianuro a Ramón? Semella evidente que existía unha rede de colaboradores, ademais de Ramona, que participaron no plan que Ramón deseñou para a súa morte. Ramón Sampedro tenía en la cabeza muy claras las posibilidades legales que había para que nadie saliera inculpado de su muerte en caso de que se produjera. Y entonces lo preparó el todo durante mucho tiempo. Él se encargó de conseguir el veneno, se encargó de conseguir la plataforma que tenía en el hombro para poder él se preparó de conseguir el vídeo, pergeñó toda una maniobra para que estuviese preparado todos los instrumentos para la muerte y no pudiera imputarse de la muerte a nadie. Sobre los rumores naquela época, sobre si había un circuito, 12, 13 persoas influíron dun xeito determinante no proceso da morte, por chamarlo de algún xeito, de Ramón Sampedro, a min pareceme que é un tópico e un mito. Os amigos formaron todos un pouquiño. A ver, eu sin querer fixen a miña parte. Sen querer porque, claro, non o sabía. Pero eu cando fomos para o piso, acórdame que fixen un montón de copias das chaves. Non sei, 10 copias, 12 copias, non estou segura ahora mismo. Cando iba a compra e tal, dicíame, pois colle aí 2.000 pesetas ou 5.000 e tal. O día anterior non había máis que 5.000 e de repente pois encontrábamos ao mellor con 20. Cada un tiña seu cometido. Un encargábase de traer a pastilla, o outro cianuro por si acaso cianuro, o outro de ir a buscar o esparadrapo para poñerlle o piti suís. Un día pois encontrei un bote nas medicinas que me dixo que non o tocara porque, a ver, el dixome que era sal de frutas. Menos mal que non se me dou por probalo, sabes? Dixo, no, ese non lle toques e tal. Digo que eso é sal de frutas. Menos mal que non tuven ardores. Encargándolle un pouquiño a cada un, de ninguén é a culpa. Solo tiña que haber unha persoa ao final que lle acercara o vaso, non? É a única persona de verdade que se atreviu, porque ele lle pediu a moitísima xente. Ramón, cada vez que te acercabas a él, o primeiro que che dicía, non o único, sino o primeiro que che dicía era: e ti me axudarás a morrer. Solo encontrou unha persona que lle xera así. Realmente non podo dicilo porque sería calumniar. Non podo eu nombrar a nadie, nin decir amigos ou xente de fora, eu que sei. Sábelo, pero, en fin, como era o que quería el, pois, amigos, veciños e máis de todo. Eran amigos dele, máis nosos tamén, cuidado.
Eu só sei a miña parte, e a miña parte esa, e non sei máis. Dispois o que eu me imaginé a parte. Sabe, Ramona, quen foi a buscar a Virxen de Moldes a cinta para logo levála a Antena 3? O que creo eu? Sí. Que o dirá algunha vez? Non. Tras a morte de Ramón Sampedro, a Garda Civil detén a Ramona Maneiro e conduce a declarar ata estes xulgados de Ribeira que levarían o seu caso. Voltaría a eles 7 anos despois, pero desta vez para recoñecer que axudara a morrer a Ramón. ¿Por qué le ponen en libertad a Ramona unos días después? Verá usted, porque yo creo que encontraron por una razón importante, y es que si la policía buscaba razones económicas para la muerte de Ramón Sampedro, es decir, pruebas egoístas, ánimo de lucro en la muerte de Ramón Sampedro, que si efectivamente hubiera encontrado una prueba objetiva de ello, aquello se hubiera complicado. O que conta no ano 2005 é nada menos que recoñecelo que moitos sospeitaban, que foi ela quen axudara a morrer a Ramón Sampedro. Fixo a través dun coñecido programa de televisión. Todo ven desencanderado por mar adentro. Unha cousa trai a outra, non? É dicir, por que vai na Chabaz correndo a buscala? Pois porque Ramón é a actualidade. É a actualidade pola película que fai Amenábar. Eu había feito unha entrevista con Nacho Abad para a revista que el tiña. Yo le pregunto, Ramona, ¿y quién le da el cianuro a Ramón Sampedro? Entonces Ramona dice, ¿por qué todos preguntáis lo mismo? Hombre, queremos saber. Me decía, pero esto no se puede saber nunca. El inspiroume confianza, eu sabía que Nacho pois trataba temas pois así un pouco serios, non era do periódico de todos os días, non era de sucesos, e entonces pois inspiroume confianza e conteillo a él. Y le digo, ¿y si averiguo que el delito ha prescrito, tú me darías una entrevista? Me dijo, averigua si ha prescrito. El día que la asisto a la declaración, a mí no me cuenta lo que contó luego en el año 2005. A ver, os periodistas xa sabían de sobra que fora eu, porque xa se notaba as leguas. Eu sempre dixen desde un principio que algún día que se había de saber, porque a persona que o había feito, que había de contalo, era eu. Que iba a ser, senón eu? Cando foi, negouse. É como os delincuentes, cando despois... Si, bueno, agora está libre, podes falar. Agora falas. Pero ela primeiro, cando saleu na televisión, dixo que non fora a que dera o veneno. Pero despois dixo que sí que fora ela. Pa qué? Pa facer cartos. A aparición de Ramona en televisión colocouna no centro da diana de todos os comentarios, críticas e suspicacias. Por exemplo, teñen razón os que acusaron de actuar movida por intereses económicos. Cobrou Ramona por esa exclusiva televisiva? Canto? Cuando conseguí la exclusiva de Ramona, yo puedo garantizar, o sea, puedo asegurar tajantemente que no se pagó ni un duro. Ramona Sampedro se sentó en el plató de Ana Rosa Quintana sin haber cobrado un duro. Es más, la entrevista previa que yo le hice no cobró un duro. Sí cobraría, en cambio, polo libro onde conta a súa experiencia ao carón de Ramón Sampedro e pola participación nun programa de televisión. Ramona, por ir un programa destos na noite do Venres, por ir cobrou. Pero lo que fixo foi con esos cartos, non? Comproulle unha furgoneta adaptada para un tetrapléxico. Ramona pode contar esta historia unha vez, dúas, tres, dicir, cobrar unha. E sabendo que era a súa última oportunidade de levar cartos, que esos 36.000 euros os ceda para comprar unha furgoneta para un tetrapléxico que encima non estaba de acordo co que fixera Ramona. Me parece que é un xesto que a define perfectamente, non? E que di que ante todo o que ten é corazón. Por que morrer? Porque o soño se volveu pesadelo. Porque a razón humana é menos verdade. E a liberdade é só para os insenuos unha inalcanzable utopía. Eutanasia é buscar a morte de alguén, normalmente enfermo ou que sufre, por un motivo de compasión. Temos tres diversos opostos, non? Que son unha eutanasia activa directa, unha eutanasia activa indirecta e outro que é a eutanasia pasiva.
Os problemas veñen sobre todo na primeira, na eutanasia activa directa, que é cando se colabora dunha forma directa na causación da morte. Eu non entendo nada de eutanasia pasiva, nin diminutiva, nin pequena, nin grande. Eu entendo matar a unha persona por matar e axudar a morrer a unha persona dignamente. A expresión morrer dignamente é tremendamente equívoca, porque parece que morrer dignamente parece que é morrer con eutanasia, non. Morrer dignamente é morrer como unha persoa que acolle o seu destino, que enfronta eso que chamaba Karl Jaspers unha situación límite, e a enfrenta desde a súa liberdade, asumindo como a esta persoa lle parece que é digno para ela. Isto convén, porque senón parece que os que defenden que non hai eutanasia non defenden a morte digna. Todos queren defender a morte digna. A gran dificultade, como dicimos, é cal é a mellor maneira. No caso de Ramón era unha decisión voluntaria de suicidarse. O suposto de Ramón Manero é un suposto de cooperación necesaria. Ela suministraba a sustancia que era necesaria para que él pudiera sacarse a vida. De todos os supostos relativos á eutanasia, o que se axusta ao caso de Ramón Sampedro é o de suicidio asistido. Pero está regulada actualmente a eutanasia no ordenamento xurídico español? O ordenamento xurídico, o Código Penal, regula expresamente o suposto de eutanasia, pero regula a eutanasia activa, non regula as condutas omisivas. A lei tamén pon a disposición dos hipotéticos pacientes a posibilidade de facer a declaración de vontades anticipadas, tamén coñecida como testamento vital. O testamento vital regúlase na legislación española como unhas instruccións previas, é dicir, unha persona antes de encontrarse nunha situación terminal da súa vida deixa por escrito cuáles son as indicacións sobre como quere que lle cuiden. Eu entendo que a finalidade da declaración de voluntades anticipadas e instruccións previas son dúas. En primeiro lugar, respetar a autonomía do paciente, a súa decisión, e, en segundo lugar, protexer ao médico de cara a posibles interpretacións rigurosas a través do Código Penal. No debate social e político sobre a eutanasia é case inevitable referirse ao caso holandés. Logo de décadas nas que era unha práctica ilegal pero frecuente e tolerada no seu sistema de saúde, Holanda foi o primeiro país do mundo en legalizar a eutanasia no ano 2001. A lei primeiro tiña unha serie de supostos moi rígidos nos que ten que ser unha persona con unha enfermedade terminal, teñen que comprobar a 2 médicos, o sea, toda unha serie de requisitos, e ao final o que está sucedendo é que hai xente a que se lle aplica a eutanasia en contra da súa voluntade, que hai reformacións aos que se lle aplica a eutanasia, e obviamente esas persoas non están pedindo que se lles aplique a eutanasia, que hai recién nacidos as que se lles aplica a eutanasia en contra da vontade dos seus pais incluso. Hai moitísimas persoas con demencia que están recibindo a eutanasia que nunca a pediron. Non observo en Holanda campos de concentración nazi, nin observo en Holanda unha tendencia a ruptura, a rachar cos dereitos humanos. Pareceme un exceso verbal e unha retórica intrascendente en este tipo de debate. O caso holandés é utilizado habitualmente polos detractores da eutanasia para esgrimir o argumento da pendente esvaradiza. Con el sosteñen que a eutanasia acabaría por xeralizarse se empezan admitindo certos supostos. Outro dos argumentos que utilizan frecuentemente os contrarios á eutanasia é que se o paciente recibise os cuidados paliativos axeitados, non pensaría en solicitar a súa propia morte. Todos temos dereito a rechazar calquer tratamento, non? Tanto, se un médico di, no, é que a señora hai que curarlle a depresión. Bueno, a depresión, en tal caso, sería a causa da lesión que produce a depresión, ou me curan a causa, ou non teñen ninguna autoridade para decirme o que debo ou non debo facer, non? Sobre todo dentro da clase médica, e incluso dentro da teoloxía moral católica, intentan confrontar os tratamentos paliativos en detrimento dunha eutanasia. Eu penso que non hai contradición de ningún tipo, sencillamente son comportamentos complementarios. O gran beneficio que se podería sacar de todo este debate sería potenciar realmente os cuidados paliativos que realmente estaban moi abandonados. Eu traballo a veces indo a casas de pacientes terminales que non teñen, é que casi non os ve ni ningún médico. O tema dos cuidados paliativos, a asistencia médica ou a asistencia personal, pois debería de mellorarse moito máis. E debería non só
ser un cuidado a nivel físico, sino tamén debíase de cuidar a nivel psicológico e a nivel afectivo. O nivel dos cuidados paliativos en Galicia, desde o meu punto de vista, é penoso pero mellorando. É dicir, xa digo, hai moitos pacientes que están na súa casa con unha atención prácticamente só da familia, que, digamos, o sistema sanitario tenos prácticamente abandonados, que realmente as familias acaban tendo que levar a esos pacientes que non deberían ir ao hospital pois para que se lles faga algo, para que moitas veces simplemente para averiguar eles si poderían facer eles algo máis, porque moitas veces, digamos, o cargo de conciencia que eles teñen, que ao mellor se lle podía estar facendo algo máis a esa persona porque entenden que non é así. De despenalizarse a eutanasia, habería que abordar un problema que tamén xurdiu coa aprobación doutras leis, como a do aborto ou a dos matrimonios homosexuais. O do conflito entre o dereito do paciente a recibir a eutanasia e o dereito do médico á obxección de conciencia en contra da práctica eutanásica. Pois é discutidísimo por parte da doutrina o planteamento da obxección de conciencia. Estamos vendo que hai obxección de conciencia nos temas do aborto, entón a doutrina me entendo que se pode objetar a nivel de aborto, pois chegará un momento que tamén podrás objetar a nivel de decidir non aplicar determinados tratamientos. Sempre van a ser dúas voluntades enfrentadas, ou dous dereitos enfrentados. O dereito do paciente a unha prestación que por lei se lle está suministrando, contra o dereito do profesional, primeiro, a actuarse unha súa propia ciencia, é dicir, que moitas veces as obxeccións de conciencia non son obxeccións de conciencia, son obxeccións de ciencia. Por exemplo, no tema do aborto, é simplemente unha obxección de ciencia. É dicir, eu sei que hai unha vida e non vou acabar con ela, non é un problema de conciencia. O que sí está claro é que o sistema sanitario non pode, por sí mesmo, renunciar e abandonar as peticións feitas por un enfermo dun xeito autónomo. Outro dos aspectos máis discutidos no debate sobre a eutanasia é o do valor das diferentes opinións. É o mesmo a opinión dun paciente que a dun familiar? Ou mesmo a dun familiar dun paciente terminal que a dunha persoa allea a esa problemática? E cal debería ser o valor da opinión de influentes grupos de presión como a Igrexa Católica neste debate? A Iglesia o que está casi é quedándose sola na defensa da vida do que non ten voz. Está quedándose sola casi na defensa do non nacido, está quedando sola na defensa do que non pode casi defenderse porque xa non ten voz por vellez ou por enfermedad. Entonces, o papel da Iglesia é un referente moral que debería ser moito máis tido en conta. O que pasa é que hai xente empeñada en que non se escoite a súa voz. Moitos din que se Deus é dono da nosa vida, nós non podemos dispoñer dela. Eso, indudablemente, se un fala en absoluto, é dicir, Deus é o dono do mundo porque é o creador do mundo e tal, pero, justamente, se crea por amor, Deus entrega a persoa a si mesma. Deus non exerce a miña vida, non vive a miña vida, nin exerce a miña liberdade. Deus quere que eu, por eso me crea por amor. A Dios a eutanasia non lle molesta nada. Pois Dios debía, antes de dar a eutanasia a unha persona que está sofrindo, debía de levar xa. Eso non lle facía falta a eutanasia, nin veneno, nin sonuro, nin nada. Hay que respetar todas las opiniones, ¿no? Pero bueno, yo creo que el que debe de elegirlo es el propio enfermo. Los familiares, al fin y al cabo, no son los que deben de elegir si una persona muere o no muere, excepto que esa persona no pueda elegir por sí misma. A opinión dos familiares directos non pode ter a mesma validez que o que nunca viviu ese caso. Falar sin sufrir as cousas é moi fácil. Para min, o valor principal é o da se está lúcido o enfermo, para min ese é o protagonista principal, a súa conciencia para min é a primordial. Logo ten que ver tamén a familia, porque eu sempre digo en ética que o mellor criterio da ética é sempre digo, cando teñas unha gran dúbida ética, pregunte a unha persoa que sexa sensata, que te coñeza ben e que te queira moito. Porque yo creo que isto, como dice Ramón Sampedro, el tiempo pondrá todo en su sitio. Y la eutanasia será reconocida y será legislada y será aceptada en muchos países. Tras a morte de Ramón Sampedro, os medios de comunicación fanse eco ano tras ano e en todo o mundo
de novos casos que seguen alimentando o debate sobre a eutanasia. Calquera de nós pode sondar a opinión da rúa, pero que pensan os nosos políticos? Están a favor de lexislar sobre a eutanasia e en que sentido? Desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que é necesario que exista unha legislación que recoñeza o dereito a eutanasia nas seus diferentes formas de entender, tanto aquela que se ten que exercitar de maneira activa ou pasiva, donde teñan ou non teñan que intervir personas. Por lo tanto, é fundamental para o Bloque Nacionalista Galego a despenalización da eutanasia. É dicir, que personas que colaboren con algunha persona a facilitarlle unha morte digna que non teñan que ser condenadas, como neste momento o con noso Código Penal fai, non? Pois que se debería legislar, sí, que se debería legislar se a eutanasia se debe aplicar ou non se debe aplicar. Desde o momento que a eutanasia retirar deliberadamente a vida das persoas, creo que non hai nada que legislar. En todo caso, o que hai que tratar máis profundamente é sobre a medicina paliativa que hai que aplicar aos pacientes en fases terminales. Nos estamos dispostos a debatir sobre todo, porque hai unha realidade social. O que non estamos dispostos é que cando hai un tema que cause problema e que non queremos verlo, pois agochar a cabeza como avestruz e non regularlo, porque existen moitas familias e moitas persoas que están sufrindo esa realidade e que creemos que darlle respostas valentes e consensuadas entre todos a poder ser o que debemos afrontar como representantes políticos e como representantes da sociedade. Mira, eu creo que si temos unha lei como a do aborto que acaban de facer agora, poden facer o que queren ca eutanasia e vai ser bastante menos conflitivos que un tema como o tema do aborto. Eu creo que o legislador ten que esperar a madurez da sociedade para poder levar adiante as normas e que estas teñan unha aceptación. Tanto dereito teño eu, non sei, a discrepardos que, non sei, dunha forma de que a vida hai que agarrarse a ela como sexa, ou os que queren agarrarse a vida como sexa. Entendo perfectamente esa postura de calquera persona que queira o contrario do que quero eu, esa persona. O que pasa, claro, esas personas xa están, digamos, teñen todos os dereitos e a liberdade de seguir así, non? Cousa que os que estamos, os que discrepamos, os estamos en outra actitude diferente, néjasenos o contrario, non? O caso de Ramón Sampedro foi un caso excepcional e o primeiro, polo menos significativamente, non solamente en Galicia, sino tamén a nivel do Estado español. Abriu un gran debate a nivel de España, creo que ainda se sigue aí con esa situación de querer regularizar a eutanasia. Pero ainda así, a sociedade ainda non está moi preparada para poder afrontar que unha persona ten que ser libre de decidir como vivir e tamén como morrer. Sempre tiven unha sospeita fea, que eu creo que pasou tanto aos medios, el dixo tanto nos medios que ao final estaba collido pola súa palabra, quedaba moi mal se non actuaba en consecuencia. Era que xa era un icono, que case a súa vida estaba conducida a ese suicidio, non? Eu creo que, en cambio, o influxo social de certos grupos que o utilizaron ou que o emplearon, non quero usar a palabra, como bandeira, eu creo que non axudou a un planteamento sereno do problema. Que realmente pense que Ramón Sampedro, que a súa morte buscaba un protagonismo especial, demostra claramente que non coñeceu a Ramón Sampedro nunca e que nunca tuvo a oportunidade de falar con Ramón Sampedro. Este é o cemiterio de Xuño no que repousan os restos de Ramón Sampedro, o home que logo de 30 anos de inagotable loita conseguira decidir sobre cando e como poñer fin á súa vida, seica non logrou que se cumprisen os seus desexos para despois de morto. O que se fixo con Ramón foi egoísmo puro das persoas que o fixeron, porque Ramón quería ser incinerado, pero por egoísmo pois sigue estando onde non quere estar. Non, eso foron inventos de Ramona. Él nunca tuvo idea de ser incinerado. A último que me dixo, se algún día aparece morto, enterrádame no panteón noso en Suño. En Suño está enterrado e de aí non move ninguén. No libro de poemas de Cando eu caia, digo clarísimo: deixádeme caído alá donde eu caia. Non me metades
nun nicho. Non me cubras de terra ni me metas nun nicho. Se non queres mirarme, lévame a campo aberto. Deixame ollando o ceo para irme repartindo entre todo o que queira levarse de min algo. Así, cando caia, deixádeme caído para retornar á vida, ali onde eu caia. A vida non é vivir de calquer modo, non? É vivir hasta onde hai un equilibrio entre o placer de vivir e, non sei, o placer de, non sei, de non entender a vida un pouco, non? Bueno, cando o placer e o dolor se descompensa tanto para o lado do dolor, bueno, pois mira, tamén racionalmente debemos decir, bueno, deixemos a vida. Pois aquí remata esta viaxe pola vida e a morte de Ramón Sampedro, que comezou a convertirse nun símbolo nesta praia das Furnas. Pero antes de pechar a caixa negra, queremos que vexan o que poderán atopar nela no vindeiro capítulo de Cantón. Eu creo que aconteceu algo que nadie pode negar, que hai unhas condicións climatolóxicas absolutamente, é como a película aquela, A tormenta perfecta, onde se dan todas. O que se veu non hubo medios, e iso non pode ser. Os incendios de 2006 son os primeiros incendios mediáticos. Estaba empezando o monte ao pé dunha casa, estaban as cámaras ali, estaba a señora dicindo non ven o helicóptero, non ven o helicóptero. Estaban todos mirando a mangueira de Feijóo. Que estamos aquí rodeados de fogo, non ven nin Guardia Civil, nin bomberos, ni a madre que os pariu ningún deles.